vou falar de mercados concorrenciais, eficiencia e distribución. Vou a falar de mercados que funcionan, digámoslo así, perfeitamente. Vou esquecer na miña exposición que, bueno, a vida, a realidade, non é sempre así, que isto é unha idealización da realidade, pero que nos pode axudar a comprender certas cousas. Logo, quizás, desde unha perspectiva máis realista, falará vos Miquel Pérez Nievas, onde falará dos chamados fallos de mercado. Quizás a expresión fallos de mercado non sexa moi aceitada, pero iso xa o discutirá Miquel. O obxectivo desta charla é analizar o funcionamento dos mercados concorrenciais e ver así as súas propiedades. A modo de resumo, veremos que os mercados concorrenciais son eficientes, pois se exploran todas as ganancias da troca. En cuanto á distribución que implican, cada persoa é retribuída conforme a súa contribución ás sociedades. Ademais, estes mercados son eficientes informacionalmente. Quer isto dicir que os prezos transmiten toda a información necesaria para que os individuos tomen as súas decisións. Alén disto, son tamén compatibles en incentivos. É dicir, todos os individuos teñen os incentivos correctos para se comportar da maneira que se comportan e non comportarse de outro xeito, e non desviarse deste comportamento. Para ver como os mercados concorrenciais exhiben todas estas propiedades, o que vamos facer é desenvolver un exemplo moi simples. Supoñamos un mercado donde hai 10 individuos, hai ustedes, Abelardo, Bernabé, Carlos, Damián, todos estos, e, como podedes ver, hai individuos, os da esquerda, que están dotados cunha unidade dun ben. Pensade que é un queixo. Cada un deles ten un queixo e cada un deles ten uns determinados gostos, unhas determinadas preferencias sobre os queixos, sobre o queixo, que fan que lle conceda un certo valor a ese queixo. Entón, tedes aí, por exemplo, Abelardo concédelle un valor ao queixo que posúe de 2 euros. Evaristo concédelle un valor de 10 euros. Ángelo, que tedes máis á dereita, non ten ningún queixo, non posúe ningún queixo e valora o queixo en 10 euros. Se vos dades conta, os 5 primeiros, os 5 da columna da esquerda, son potenciais vendedores e os 5 da dereita son potenciais compradores. Vamos a facer a hipótese de comportamento destes individuos, non? Vamos a supor que se a un individuo lle ofrecen polo ben un prezo superior á súa valorización, estará disposto a vendelo. Se obtiver un prezo inferior á súa valorización, estará disposto a compralo. Se o prezo for igual á súa valorización, estará indiferente entre comprar e vender. Notade que a valorización do individuo é o prezo mínimo ao que está disposto a vender e o prezo máximo ao que está disposto a comprar. Podemos representar gráficamente este mercado. O que facemos é ordenar a compradores e vendedores segundo as súas valoracións. Entón, por exemplo, aquí tedes a Abelardo, que valora o ben, é un potencial vendedor, esta liña vermella, que valora o ben en 2 unidades. Bernabé o valora en 4 unidades, e así sucesivamente. Os potenciais compradores son, non se ve moi ben, Damián, que, por exemplo, que o valora en 8 euros, non? Ben,
Notade que na clasificación de cando ordenamos así os compradores e os vendedores, podemos ver que hai un vendedor e un comprador. Ten que usar o micro. Sí. Hai un comprador e un vendedor, Carlos e Celso, que están aquí, que teñen exactamente a mesma valoración, que é 6 euros polo queixo. Vamos a chamarlle a estes individuos que están aí na marxe, que cadran as súas valoracións, vamos chamarlle comprador e vendedor marxinal. A todos os que estén á esquerda destes son compradores ou vendedores intramarxinais, e os que estén á dereita son compradores ou vendedores extramarxinais. É unha clasificación que pode sernos útil para a análise posterior. Muy ben. En primeiro lugar, vamos a resaltar, a poñer de manifesto as ganancias que surxen da troca. Así, notade que podemos definir o excedente dunha transacción como a diferencia entre a valorización do comprador e a valorización do vendedor. Por exemplo, aquí temos a Abelardo, aquí temos este. Hola. Sí, funciona. Funciona mellor que a outros. Bueno. Aquí temos a Abelardo, que valora o ben en 2 euros. Aquí temos a Ánxelo, que valora o ben en 10 euros. Entón, si chegan ao acordo de que Ánxelo lle compre o queixo a Abelardo, se xerará un excedente que é toda esta área, que é esta diferenza, 8 euros. Ese é o excedente da transacción e é a potencial ganancia que se xera nunha transacción, que se pode xerar nunha transacción. O excedente do comprador é a diferenza entre a súa valorización e o prezo que paga por el. O excedente do vendedor é a diferenza entre o prezo que cobra polo ben e a súa valorización. Por exemplo, supoñamos que Ánxelo e Abelardo deciden trocar o queixo a un prezo de 7 euros. Isto implica un partillamento do excedente total da transacción entre Ánxelo e Abelardo, de forma que a Ánxelo lle tocan 3 euros, ese é o seu excedente, o excedente do comprador, e a Abelardo lle tocan 5 euros, ese é o excedente do vendedor. Notade que podemos definir unha transacción mutuamente beneficiosa tanto para o comprador como para o vendedor se o prezo acordado está comprendido entre a valorización do vendedor e a valorización do comprador. Esta transacción, por tanto, sería mutuamente beneficiosa para ambos. Podemos definir o excedente social como a suma dos excedentes dos produtores e dos consumidores. Realízanse X transaccións no mercado, sumamos todos os excedentes de todos, que obteñen todos, e obtemos o excedente social. Diremos que un mercado funciona eficientemente cando se obtén o excedente social máximo. Notade que si un mercado funciona eficientemente, entón exploraránse todas as ganancias da troca. Como podedes observar en este gráfico, o excedente social máximo é a área de cor amarelo. Aquí, si se fixeran dúas transaccións,
Si Abelardo lle vendera o queixo a Ángelo, si este outro Bernabé lle vendera a Damián, se realizaran esas transaccións, lograríase xerar o máximo excedente posible, o máximo excedente social. Si eso acontecer nun mercado, diríamos que ese mercado funciona eficientemente. Notade que xa non é mutuamente beneficioso para cualquier par realizar cualquier outra transacción. Realizar unha transacción entre Diogo e Damián non é mutuamente beneficioso porque a valorización deste comprador é superior a deste potencial vendedor. Entonces, todas estas transaccións de aquí non son mutuamente beneficiosas. Hai unha que estarían indiferentes, os axentes, que sería entre Celso e Carlos, entre os marxinais. Eses están indiferentes entre realizar ou non realizar a transacción. Notade o que acabo de decir, que o excedente social obtido nun mercado será máximo cando non restaren transaccións que xeren un excedente positivo e, por tanto, que potencialmente sexan mutuamente beneficiosas sen realizar. Notade que si un mercado funciona eficientemente, dá lugar a un resultado eficiente, entón o ben, finalmente, vai acabar nas mans daqueles individuos que o valoren máis. Aquí temos a afectación, a atribución eficiente. Carlos, Damián, Ángelo e Bento, e Celso e Carlos, Carlos, Damián, Ángelo, Bento e Celso son os que acaban posuindo ben, vale? Se non for así, e son os que o máis o valoran, se non for así, necesariamente habería alguna transacción mutuamente beneficiosa sin realizar. Por exemplo, aquí, perdón, esto ao revés, disculpade. Este é o gráfico a eficiencia, non? Nesta tábua acaban Carlos, Damián, Enrique, Ángelo e Bento co ben, os que máis o valoran. Aquí, nesta, que representa unha situación ineficiente, non se explotan todas as ganancias da troca, porque, por exemplo, Evaristo non ten o ben, o valor é 10 euros. Por exemplo, Carlos ten o ben e o valor é 6 euros. Poderían chegar a un acordo entre eles que sería mutuamente beneficioso para ambas partes. Hai ganancias da troca sin explorar, de acordo? Notade que si finalmente os bens acaban en mans de aqueles que máis o valoran, isto ten dúas implicacións. Unha, que si supomos que o benestar dunha sociedade é a suma das valorizacións individuais, este é un criterio utilitarista, por suposto, hai outros moitos, pero se supuxéramos ese criterio, un mercado que funcione eficientemente logra maximizar o benestar social. E ademais notade que se os bens acaban nas mans de aqueles que máis o valoran, entón non hai posibilidade de que algunha persoa millore a súa situación sin que outra empeore. Vamos a ver agora cal é a contribución de cada individuo ao excedente social. Definimos a contribución máxima dun individuo ao excedente social como a diferenza entre o excedente social máximo se este individuo participa no mercado e o excedente social máximo se non participa no mercado. Vamos a ver o que é isto.
Moi ben, aquí temos un mercado onde están todos os individuos, vale? Sí. Aquí temos un mercado onde están todos os individuos. E en particular temos a Abelardo neste mercado, que é este individuo de aquí. O excedente social máximo que se pode xerar neste mercado, si participa Abelardo, é toda este área de aquí. Fagamos agora o exercicio de quitar a Abelardo do mercado. Entón, si quitamos a Abelardo do mercado, temos este outro mercado, onde este individuo agora é Bernabé, este que estaba aquí antes. Este o quitamos de aquí. Como podedes ver, o excedente social máximo faise máis pequeno, sin Abelardo. Faise, en particular, máis pequeno en 4 unidades. Vale? Esas 4 unidades, entón, é o que chamamos a contribución de Abelardo ao excedente social. Notade que hai un xeito fácil de calcular a contribución de cada individuo ao excedente social. A contribución máxima ao excedente social dun comprador intramarxinal é a diferenza entre a súa valorización e a valorización do comprador marxinal. Por qué? Si nos quitamos a un individuo intramarxinal, a un comprador intramarxinal do mercado, o que acontecerá é que entre no mercado o comprador marxinal. De acordo? O comprador marxinal, que en este caso é Celso, ten unha valorización de 6 euros polo queixo. Si quitamos a Abelardo do mercado, que tiña 2 euros, esa diferenza, 4 euros, é precisamente a contribución de Abelardo ao excedente social. E o mesmo podemos decir para o vendedor intramarxinal. A contribución máxima ao excedente social dun vendedor intramarxinal é a diferenza entre a valorización do vendedor marxinal e a súa valorización, a valorización do intramarxinal. Por o mesmo argumento que acabamos de facer para o comprador intramarxinal. Notade que as contribucións ao mercado dos extramarxinais, os que están por aquí, e do marxinal, sempre cero. Ben, unha vez definidos estes conceitos que necesitamos manexar agora, vamos a definir concorrencia perfecta. A concorrencia perfecta se define como unha situación na que existe libre participación, é dicir, unha situación na que calquera individuo, comprador ou vendedor, pode decidir si participar ou non nunha transacción sin impedimento algún. Esa é a libre participación. Esa é unha condición necesaria para a existencia de concorrencia perfecta. E a segunda condición, que quizás un pouquiño máis técnica, é que deben existir, polo menos, un comprador e un vendedor que teñan a mesma valorización. É dicir, debemos estar no caso que estamos considerando que existe un comprador marxinal e un vendedor marxinal tais que a súa valorización é a mesma. Esta condición é
é bastante razonável en mercados con un número significativo de individuos, porque en mercados con un número significativo de individuos é moi probable que se produza esta coincidencia. Este suposto é máis discutível en mercados donde non existe un gran número de individuos. Moi ben, nun mercado perfectamente concorrencial, o precio de equilibrio é igual á valorización marginal. Si un mercado funciona, agora veremos por qué, si un mercado funciona, exhibe concorrencia perfeita, o prezo que se fixe polos queixos nese mercado vai acabar sendo igual ás valorizacións de Celso e de Carlos, dos marxinais. Por qué? Bueno, pois pola forza da libre entrada. A chave aquí é que si se fixa un prezo superior a 6, neste caso, ao prezo que o prezo de Carlos, do vendedor marxinal, entón Carlos entraría no mercado facendo unha oferta millor, porque gañaría diñeiro. El valora o ben en 6, podería facer unha oferta de 6,5 euros. Pero os outros tamén farían unha oferta á baixa, así até chegar a 6 euros. Se o prezo for inferior, acontecería que, por exemplo, de 5 euros, acontecería entón que Celso entraría, o marxinal, entraría no mercado, o comprador, e diría, eu pago máis de 5, pago 5,5, e a concorrencia faría que nos situáramos en 6 euros. Por tanto, o prezo dun equilibrio perfectamente concorrencial é igual á valorización marginal. Notade que a este prezo 6 se realizan todas as transaccións mutuamente beneficiosas. Digamos que este individuo lle vende a Ángelo, este a Damián, e se realizan estas dos transaccións. Todo o mundo gaña facendo esas transaccións e se realizan. Por tanto, o mercado funciona eficientemente porque maximiza o excedente social. Notad ademais que como o prezo é igual á valorización marginal, lembrade que a contribución ao excedente social dun individuo se podía calcular como a diferencia entre a súa valorización e a valorización do marxinal, do comprador ou vendedor marxinal. Entón, se o prezo é igual a esta valorización, isto ten unha implicación clara, que nun mercado perfectamente concorrencial, cada individuo é retribuído conforme a súa contribución á sociedade. Aquí tedes, en diferentes cores, o excedente do cual se apropia cada individuo. Notade que estos de aquí, ningún obtén ningún excedente, porque a súa contribución ao excedente social é cero, e entón o excedente que obteñen é cero tamén. O sea, todos que están, os intramarxinais, os marxinais e os extramarxinais, todo o mundo está retribuído conforme a súa aportación, contribución ao excedente social. Notade ademais a maxia dos prezos. Nas economías de mercado perfectamente concorrenciais, os prezos transmiten toda a información que un axente económico precisa para tomar as súas decisións.
todo o que precisa un individuo en este mercado para decidir que facer é coñecer o prezo dos queixos. Nada máis. Sabe se quere comprar, se quere vender, se quedarse como está. Como está. Isto é unha gran ventaxa das economías de mercado. Comparad isto con unha economía planificada, no que o planificador ten que manexar para o planificador benevolente, pensemos nun planificador benevolente que se preocupa polo benestar dos seus súbditos, en principio podería implementar unha solución eficiente tal como implementa o mercado. Pero para iso necesitaría coñecer, para saber a quen darlle o queixo e a quen quitarlle, necesitaría coñecer as valorizacións de todo o mundo, e entón podería decidir a quen quitarlle o queixo e a quen darlle o queixo. Pero iso supón manexar unha cantidade inxente de información a que, por certo, normalmente os individuos non teñen incentivos a darche, pero que ademais xa solo, ainda que fora así, xa solo recopilala suporía un gran problema, uns enormes custos. Entón, esta é unha das grandes ventaxas das economías de mercado, a súa eficiencia informacional. Por suposto, isto pensade na Unión Soviética, pois o planificador necesita saber que tipo de automóviles queren os seus cidadáns, que tipo de cravos hai que producir, como é a tecnoloxía de cada empresa. Todo iso é unha cantidade inxente de información. De facto, por iso, os economistas socialistas eran conscientes deste problema e estaban tan interesados nos cálculos numéricos, en poder simular, realizar cálculos na potencia de cálculo dos ordenadores e todas estas cousas para poder facer este tipo de planificación. Ademais, os prezos o que fan é compatibilizar os incentivos dos axentes económicos. Isto é unha consecuencia directa de que cada axente económico é retribuído conforme a súa contribución á sociedade. Notade que se o prezo é 6, ninguén ten incentivos a facer outra cousa diferente a que fai. Este lle compra este lle compra este, e todos estes non participan no mercado. Hai alguén aquí que quixera que melloraría a súa situación modificando o seu comportamento? A resposta é que non. Querería deixar de vender este individuo? Non. Ou venderlle a outra persoa? Non. E así todos, non? Querería entrar este individuo no mercado? Non. Porén, iso non sería así se os prezos foran outros. Notade, se o prezo fora 7 en vez de 6, terían os individuos incentivos a mudar o seu comportamento? A resposta é que sí. Por exemplo, Carlos, que está sin vender, diría, que eu quero vender, estou sin vender, non estou contento non vendendo, quero vender porque gano vendendo, querería entrar no mercado, non está conforme ca súa situación. E por exemplo, Damián, que está aquí, diría, que me estás cobrando 7, e este individuo, si chego a un acordo con este outro individuo, ao mellor yo saco por 6,5. Vale? A xente tería incentivos a romper os seus tratos. O mesmo podedes pensar se fora 5 o prezo. Se o prezo fora 5, Celso, que está aquí, diría, que eu quero vender, eu quero entrar no mercado, non estou contento estando fora do mercado,
quero entrar no mercado a vender, porque gano, e este individuo, por exemplo, este vendedor diría, pois estaría incentivos a romper o trato con este outro, porque diría, cuidado que este está disposto a pagar 6 e o prezo só é 5, lle podo sacar máis a este. De acordo? Os individuos terían incentivos a romper os tratos se os prezos non fora 6. Só non teñen incentivos a romper os tratos se o prezo é 6. Entón, esa é outra grande ventaxa dos mercados perfectamente concorrenciais. Teñen ética os mercados? Si a teñen. Hai unha ética implícita aquí. Notade que para xulgar cualquier acción os humanos sempre podemos seguir dous criterios, e creo que habitualmente seguimos unha combinación de ambos, unha combinación convexa de ambos. Non sei exactamente cuál sería o parámetro, non? que fixara a cesta, cada un terá o seu, pero hai un criterio procedimental que establece que unha acción é xusta, que xulga unha acción conforme ás regras do xogo que respeitou, quer dicirse, segundo o procedimento que se seguiu no xogo que se xogou, non? E hai un criterio consecuencialista, que xulgamos unha acción conforme ás consecuencias ás que deu lugar. Entón, se aplicamos estes criterios aos mercados perfectamente concorrenciais, podemos xulgalos conforme aos mesmos, non? Podemos aplicarlle estes criterios e ver que dan. Conforme o criterio procedimental, os mercados perfectamente concorrenciais siguen unhas regras simples, que é respetar a participación libre e voluntaria de todos os individuos. Esas son as regras do xogo. As establecimos. Conforme a un criterio consecuencialista, os mercados perfectamente concorrenciais conducen, por un lado, á maximización do excedente social e, por outro lado, a que este este partillado entre os individuos en función da contribución de cada quen á sociedade. Entón, para finalizar, a modo de conclusións, de resume, debemos ser conscientes que se a troca for libre e voluntaria, esta produz ganancias para todos os participantes nas transaccións. Estas ganancias da troca lle chamamos excedente, e a soma de todos os excedentes individuais é o excedente social. Os mercados concorrenciais, aqueles en que ninguén é impedido a participar, esgotan todas as ganancias da troca, o que significa que o excedente social que se alcanza é o máximo posible. Aliás, nos mercados concorrenciais, cada individuo é retribuído según a súa contribución ao excedente social. Os prezos de equilibrio cumpren a función de transmitiren toda a información que os individuos precisan para tomar as súas decisións e cumpre a función de retribuir aos individuos pola súa contribución ao excedente social, e así compatibilizan os incentivos de todos os individuos, pois a este prezo de equilibrio ninguén quer mudar o seu comportamento. Isto nos leva a que, se xulgamos os mercados concorrenciais desde un punto de vista procedimental, segundo os procedimentos que respeita, temos que reparar en que os mercados concorrenciais respetan a libre participación de todos os individuos. E se os mercados son xulgados
desde un punto de vista consecuencialista, segundo os resultados que producen, estes maximizan o excedente social e retribúen a cada quen segundo a súa contribución neles á sociedade. Seguimos.